Imos ata Lourenzá, moitos lugares festexan a chegada deste mes e aquí teñen de todo, a ver se non me equivoco, Alba Lea, xantar popular, obradoiro de maios, desfile, moitas cousas, non, Alba? Si, pasamos dos cabalos de Mondoñedo a esta egua de Lourenzá que representa os maios, porque aquí están de celebración e este ano fan ademais ca festa campesiña. Mirade como está, mirade para aquí como está todo o pobo unido polas rúas facendo este desfile para darlle a benvida a primavera. Hola a todos! Hola! Que ambientazo hai polas rúas de Lourenzá. Ahora as que estades vendo son as Madalenas, pode ser, si, non? A Madalena, que representa? O maio. Maio, a chegada da primavera, non? Señora. Moitas flores, de onde saliu todo isto? Ai, das plantas. Das plantas que fixe... Bueno, que fostes preparando os veciños, non? Veciños, a xente do pueblo. E a vos tocavos procesionar por todo o pobo. Sí, sí. Que orgullo. Fai moitos anos que se leva esta festa do maio. Claro. Para darlle a benvida, como dicíamos, a primavera. Eras son a Madalena que van acompañando a esa egua que representa o maio e por aquí temos tamén a Merce. Sí. Merce, menuda festa montastes aquí en Lourenzá. Todos os anos o día 1 de maio temos aquí a festa da primavera, aquí os maios. Disfrutámoslo moito e os nenos encántalles. Sí que lles gusta e moitos vides vestidos tamén de campesiños Sí, porque este ano é a primeira vez que facemos o maio e despois unímolo con unha festa campesiña que facíamos. Entonces facemos a festa todo o día. Pero vos preparades, bueno, decía o noso presentador Juan Fuentes que tuvestes xantar popular, tedes, bueno, comida, tedes festa, tedes desfile, moita cor, moita alegría. Sí, sí, hoxe é un día e además que nos está respetando o tempo, estamos encantados. Despois temos teatro, festa, para cando acabemos de rematar polas calles do pobo. Que fermoso. Preguntan no programa pola egua reina que está aquí, xusto era a egua que ensinábamos antes, que é a que representa ese maio, esa chegada da primavera, e vai aí, pois, encabezando todo este desfile. Está tamén por aquí Mar, que ven de campesiña, pero campesiña de raza autóctona. Sí, aquí estamos, dando y todo nesta festa. De campesiña galega. E con ela está tamén, vide por aquí comigo, para que se vos vexa ben, que estades moi guapos los dous, está Mar, de campesiña galega, e Mateo, o pequeno Mateo, que tal estás? Bien. A ti gusta o maio, Mateo? Sí, pero hai que andar moito, que hai que andar todo Lourenzá. Sí, pero gustache igual. Ves moi guapo co chalequiño, ca súa boina. E para os cativos é unha data especial porque hai esa tradición de tirar caramelos. Os caramelos, dulces, moitas cousiñas así polas ventás, entonces eles veñen encantados. Que preciosidade. Quen ten por aquí caramelos? Quen ten caramelos? A ver, quen me dá caramelos? Ai, mi madre, pero están as bolsas cheas. A ver esas bolsas, a ver. La tenía más fea, pero la... Los comíchelos? No, los vacié. Ai, vacióunos. Mirade, podo enseñar a túa? Como te chamas? Ajar. Ajar, mirade como ten a súa mochiliña chea de caramelos, Ti puxaxete en primeira fila. Quen máis por aquí ten? A ver. Estas bolsas, como están? Que fermos. Eu teño, pero ca miña mãe. Tenos a túa mamá, para ti coller máis, claro. Hai máis por aquí. Aquí. Que maravilloso. Podo levalos eu, para min? Aquí. Sí, mirad esta bolsa, mira, Sito, mira. Mira como está isto. Cheo de caramelos. Vou nos levar eu para min, Como te chamas? Alex. Alex, vou nos levar todos para min, Só hai unha maneira de que marchemos daqui deixándovos os caramelos. Podemos cantar esa canción que sabedes? A ver, como é? Outra vez. Maravilla, Que bonita é a primavera. Que ben ensayados ten os nenos Alba Lea cando fagamos operación orquestrón ou quereme soar bien, porque si xa ten que vir Alba Lea, Mira que ben os ten. Bueno, deixamos a Alba aí gozando canta de Lourenzá da festa do chucha, maio. non? Canta lambonada, parece iso a cabalgata. ajar, como se vai poñer con tanta chuchería.